A min, especialmente, a estadía que estive en Redondela axudoume a decidir o que iba a facer, porque estaba entre iso ou entre monitor así tempo libre ou entre profesor de educación física, e creo que vou me decantar por monitor. Me encantó. O sea, yo me voy para allí ya, para trabajar. Auxiliar de farmacia. Gústame moito a farmacia e nestas estadías demostroume que sí, que me gusta moito. Me gustaría dedicarme a algo relacionado, pues, en algún campo del diseño, algo que tenga que ver con el dibujo. Bueno, vi varias empresas que me gustaban, pero sigo sin saber qué quiero hacer. Penso que sí que serviu como experiencia desde un punto de vista de aproximación ao entorno laboral, que era un pouco o obxectivo primordial do programa, pero tamén como experiencia vivencial e personal. Creo que todos se levan algo, incluso do negativo que pudo haber pasado, porque a convivencia sempre ten os seus roces, pero penso que sí, que o que me están transmitindo a min no día a día durante todas estas semanas é que se leva unha experiencia moi positiva e que queren repetir. A de xardinería gustoume bastante. A horta de Elena gustoume moito porque era unha señora que con naturalidade, con ecoloxía e sin ningún uso de fertilizantes podía traballar a terra. Es una señora que tiene su propio huerto. Todo muy bonito. Ella nos marcó. Tiñan as plantas para venderlas, pero había moi diferentes de plantas de moitos tipos e moi interesantes. Bueno, lo que más me gustó creo que fue lo de improvisar en La Coruña y escapismo y rafting. Me gustó la de arquitectura, que fuimos ayer. Había muchos campos, pues había arquitectos, de improvisación también, bueno, bastantes cosas, la verdad. Y robótica también. A mí o que máis me gustou foron as estadías. Eu fixe unha estadía en Redondela no Club Deportivo do Choco cuns rapaces, estuve ali de monitor con eles e estuvo unha experiencia moi boa. Tamén temos outros exemplos de personas que dicen: "No, non quero facer nada relacionado con personas, con nenos, porque a miña experiencia non foi positiva ou non me gustou, non me vexo pois facendo este traballo". E despois outra dos obxectivos era pois proporcionarlles unha actividade de formación, pero desde o punto de vista lúdico, é dicir, que a través do xogo e a través da convivencia puderan traballar habilidades, destrezas, actitudes, comunicación, que é moi importante en estas idades que empecen a traballar a comunicación tanto verbal como non verbal, e se vai demostrando como eles tamén van adquirindo esas destrezas, porque non lles queda outro remedio que, por un lado, relacionarse cos seus compañeiros de programa, pero por outro lado, relacionarse coas persoas coas que estiveron realizando as estadías. Una fábrica de mantenimiento de, joder, no me acuerdo cómo se llamaba ahora. Era de control de calidad. Fuimos a una metalúrgica y nos explicaron, bueno, más o menos cómo hacían para doblar metales, cortarlos, los tipos de maquinaria que había para corte. Que fixemos de inspección de seguridade para as cousas que pareceme un pouco máis aburrida, por así decirlo. Fuimos a una empresa de seguridad en los edificios, que ahí nos explicaron el proceso que hacían con el cemento, que le hacían varias pruebas para saber si estaba bien o mal, si se tenía que volver a repetir, y también los factores que tenías que tener en cuenta cuando transportas el cemento para hacer edificios. Si pasa de cierta temperatura, ya no te vale. Si tienes un atasco y se pasó esa temperatura, eso ya no te sirve, tendrías que volver a hacerlo todo. Ensinábanse a facer, non sei, era como se fosen clases da universidade, porque realmente o que che estaban ensinando é o que das ali, encriptación, e rollos de informática e de matemáticas, e aplicalo a distintos campos. Traballando con AutoCAD para reformar un pouco o parking de Ence, que necesitaba máis plazas. E outro estaba tamén diseñando outra cousa para Ence con unha rampa para unha máquina para serrín. Yo fui a Pontevedra a un sitio, bueno, unas chicas arquitectas. Pero que hacían como arquitectura para niños, no trabajaban como haciendo edificios, sino enseñando a los niños y metiéndolos en ese mundo. Cambiei uns focos dun coche, despois estuve co chaval que levaba os papéis así, deixoume clasificalos, todo bastante ben, eran moi boas persoas.